Dende hai máis de 30 anos, Cáritas de Ribeira ven organizando un festival solidario durante o Nadal. Trátase dunha iniciativa benéfica para recadar fondos a través da venda de rifas, pero, sobre todo, busca concienciar a sociedade sobre a necesidade de combater a pobreza. Nos facemos este festival non co afán de recaudar, senón, que tamén, porque os cartos fan nos falta, pero co afán de concienciar a ciudadanía de que temos que ser solidarios porque temos unha problemática grande con persoas que están, pero completamente sin nada, sin ningunha axuda. A cita será este venres a partir das 8 da tarde no Auditorio Municipal e contará coa actuación de varios grupos tradicionais e bandas locais, cun cantante lírico como convidado especial. E van a actuar os litristas, o seu arte flamenco, guitarra, rumba, os litricistas, perdón. Un grupo tradicional riparia de Ribeira, que é un grupo de gaitas, e tamén acompañarános este ano os xubilados, o Club de Xubilados de Ribeira, e o coro parroquial tamén con un pouco de música variada, música latina, música galega, e para finalizar o grupo de gaitas a Loumiño. Non para finalizar, porque temos unha actuación estelar que descubrimos esta semana pois dunha forma casual. Temos, non sei se é tenor ou barítono, pero é impresionante como canta este home, non? Pois nunha cena que tuvemos no grupo de catequistas, Cáritas, Mans Unidas da parroquia, pois este compañeiro, está no seminario, preparándose no seminario de Santiago, Ange Patrick Duji, pois fíxenos unha exhibición ali impresionante, non? De música lírica. A entrada é gratuíta, pero os asistentes poderán colaborar a través da compra de rifas coas que entrarán no sorteo de numerosos agasallos doados polo comercio local.